Tal e como require a Consellería do Medio Rural, o Concello da Pobra asumirá as competencias en materia de xestión da biomasa. A Administración local actuará de oficio identificando os propietarios das fincas nas que prolifera a vexetación para requirirlles a limpeza e desbroce da mesma co fin de previr os incendios. Establecer un protocolo claro de actuación que ten un papel preponderante a técnica de medio ambiente, que para eso é unha das tarefas principales para que a contratamos, e que será a que se encarga de dirixir todos os expedientes e que este ano as persoas que non cumpran co que se lle requira van a ser sancionadas. Isto é algo que fai tempo que non se fai neste Concello, non sei se se fixo algunha vez, pero non vamos a deixalo pasar, sino que vamos a traballar, para iso establecemos este protocolo desde o principio ao final, no que están implicados distintos traballadores do Concello, desde a policía, o técnico de urbanismo, a propia técnica de medio ambiente, recaudación para identificar os propietarios das parcelas e un protocolo claramente establecido para que non quede paralizado en ningún punto, sino que cheguemos ao término final. O protocolo de actuación implicará a intervención da Policía Local encargada de realizar a inspección de campo. A partir de entón, o propietario disporá de 15 días para proceder á limpeza do terreo. De non ser así, o Concello asumirá as tarefas, cuxos gastos serán sufragados polo propietario, que se enfronta tamén a sancións que poden chegar ata os 6.000 euros. Danse os 15 días que marca a lei para executar as súas obrigas e despois volverá a policía a comprobar que isto se efectuou. Se se efectuou, pois nada, darase peche o expediente e se non, pois empezaremos a facer os expedientes de execución subsidiaria nos casos en que lle compete o Concello ou de sanción, tamén nos casos que lle compete, bueno, ou non é, porque son as dúas, tanto a execución con subsidiaria como a sanción son compatibles. Naqueles casos nos que non se poida identificar os propietarios, publicarase no Boletín Oficial da Provincia o requirimento coa referencia catastral da parcela. Dende o Executivo entenden que é un proceso complicado a nivel burocrático, pero insisten na necesidade de cumprir coa Lei de Prevención de Incendios, que obriga a manter as fincas en perfectas condicións dende finais do mes de maio.